Hola, son Javier Roca Pardiñas, profesor titular da Universidade de Vigo do Departamento de Estadística e Investigación Operativa, e vos vou a contar en esta píldora unha introducción ao que se chama modelos lineales de regresión. A estrutura da presentación vai a ser a que aparece aquí. Veremos un planteamento do modelo, veremos como se fai con ele estimación e predicción, tamén inferencia, como se calculan intervalos e contrastes de hipótesis. Despois veremos brevemente a bondade ajuste do modelo e a comprobación das hipótesis do mesmo, e terminaremos vendo un caso multivariante, non? Faremos un resumen e un par de referencias bibliográficas. Bueno, en canto ao plantexamento do modelo, os modelos de regresión o que pretenden facer é relacionar unha variable resposta de interés con un conxunto de covariables explicativas. Pode haber varios obxectivos de tipo predictivo ou de tipo do estudio da influencia de cada covariable na resposta, pero o modelo sempre vai a ser do mismo estilo. Para ilustrar este tipo de metodoloxía vamos a seguir un exemplo, que é este que temos aquí, onde se pretende relacionar a variable tensión, que sería a variable de interés, co sexo e a idade dos pacientes, non? Sexo é unha variable dicotómica, home e muller, edad, en cambio, é unha variable continua, e a tensión, que é a variable de interés, pois tamén é continua, non? Bueno, a fonte dos datos que van a aparecer en este exemplo está nunha páxina web, fisterra.com, que é un centro de atención primaria na rede, e vai a ser o que utilicemos para ilustrar esta metodoloxía. Bueno, o primeiro que se fai en regresión normalmente é facer o que se chaman gráficos de dispersión, no que, por exemplo, aquí o que vemos é como están relacionadas a variable edade de tensión, non? Vemos que claramente hai unha tendencia lineal crecente, a medida que a idade aumenta, tamén a tensión tende a aumentar, non? Isto mismo, digamos, podémoslo tamén facer diferenciando polo sexo, non? Aquí vedes en puntos sólidos os homes e en mulleres en círculos blancos, non? Bueno, este será o exemplo que iremos vendo ao longo desta presentación. Ben, o plantexamento do modelo é moi sencillo, é simplemente que é un modelo do estilo que vemos aquí. Temos a parte da resposta media, que é unha combinación lineal das variables, máis un término de error aleatorio. Na resposta media vemos que aparecen os coeficientes, a su 0, a su 1, a su p, e cada coeficiente vai asociado ao efecto da covariable. Entón, os coeficientes se van a interpretar directamente, e cando un coeficiente é 0, significará que esa covariable non ten ningún efecto na resposta, non? En relación ao error aleatorio, pois, bueno, se suele supoñer que é unha distribución normal. Unha distribución normal centrada no 0 con unha desviación típica sigma. Eso se debe notar. Bueno, a interpretación dos coeficientes é o que vos decía. Se un coeficiente é 0 non hai relación, se un coeficiente é positivo a relación é directa, e se o coeficiente é negativo a relación sería de tipo inverso. Eso significa de tipo inverso que a valores altos de XJ se esperan valores baixos da resposta aí. Ben, no exemplo, un plantexamento sería que a tensión é igual a su 0 más a su 1 por edad, más a parte aleatoria, o épsilon. Ese coeficiente a su 1, se fose 0, significaría que a edad non ten efecto na tensión. Se o a su 1 fose positivo, significa que a maior edad, maior tensión, e se fose negativo, pois o contrario, a maior edad, menor tensión. Bueno, como se fai para estimar e para facer prediccións en este tipo de modelos, non? Bueno, non vou entrar aquí no algoritmo, pero en realidad o único que se vai a facer é un método que se chama de mínimos cuadrados. Básicamente se trata de minimizar os residuos que deixa o modelo, e o que sí que vou enfatizar é que os coeficientes estimados a través dunha mostra se suelen denotar polo seu nome con un circunflexo encima, non? E aquí na parte final vemos que I circunflexo refleja a reta ajustada. Digamos, eso vai a ser o ajuste que nos van a dar os nosos datos e nos vai a permitir facer prediccións, etc. Bueno, na parte de aspectos computacionais, como podemos facer para estimar un modelo deste estilo? Bueno, hoy en día é moi sencillo, a maioría dos programas non o permiten facer, programas como este, el SPSS,
E aquí me vou a centrar nun programa que se chama R, e que en algunha outra píldora xa se falou del. É un programa libre, gratuito, que se instala directamente desde a páxina web, xusto en esa páxina que tedes aí, e é de moi fácil manejo. Bueno, aquí temos no exemplo o ajuste lineal de tensión frente a edad. Entonces vemos no gráfico os puntos, o gráfico de dispersión, e incluído nele en rojo a reta de regresión axustada. O axuste da reta se fixo co código que aparece aí en rojo, ese é o código que se utiliza en R, e entonces nos sale que a reta ajustada sería 103,35 más 0,98 por edad. Ese 0,98 é o coeficiente asociado a edad, e como é positivo, significa que a valores altos de edad tamén habrá maiores altos de tensión. Incluso podemos decir máis, ese 0,98 significa que cada ano de edad se espera un aumento de tensión de 0,98 unidades. Ben, como se fan predicións? Bueno, a forma de facer predicións é evidente. Unha vez que temos o ajuste realizado, o único que temos que facer é aplicar ese ajuste sobre unhos valores dados das covariables. Eses valores non teñen que ser os que están na mostra, senón que poden ser unhos valores distintos. Pois nada, aplicando ese ajuste teremos directamente a predición. No noso caso, no noso exemplo, bueno, a reta ajustada sería que tensión igual a 103,35 más 0,98 por edad, e con ese ajuste teríamos as correspondentes predicións. Eso se ve na tabla da dereita, aí está unha serie de valores de edad, de entre 20 a 70 anos, coa correspondente predición da tensión media. Vemos claramente como aumenta. Un individuo de 20 anos espera unha tensión de 123, pero un individuo de 70 anos xa se espera unha tensión de 172. Aparte de lo que son estimacións e predicións, algo que é interesante cando un utiliza estes modelos é poder obter conclusións significativas, o que en estadística chamamos técnicas de inferencia. En particular, se falamos dos coeficientes, nos vai interesar contrastar se eses coeficientes son cero ou non, porque se un coeficiente toma valor cero, como dixemos antes, significaría que a covariable correspondente non ten influencia na resposta. Bueno, isto de as técnicas de inferencia nos modelos de regresión se obteñen directamente nos informes, por exemplo, que nos devolve R. Entonces, cando facemos un summary de un modelo, vemos que en este informe que aparece na pantalla, vedes que aparecen p-valores. En particular, hai uns p-valores de significación individual, son todos moi pequenos, correspóndense coa T de Student, e hai un valor da significación conxunta, que é o estadístico F, tamén dá moi pequeno, non? En particular, vámonos a centrar no coeficiente de edad, que teña como estimación 0,98, e o p-valor é moi pequeno. Eso significa que ese coeficiente é significativamente distinto de cero. Ademais dos p-valores de significación, é interesante dar intervalos de confianza. Entonces, o que se mostra en este informe que está ahora mismo diante son os intervalos de confianza para os coeficientes que están no modelo. Por exemplo, o intervalo de confianza para o coeficiente de edad vai desde 0,80 hasta 1,16. Ese intervalo non contén o cero, e, polo tanto, como era de esperar, pois o efecto de edad é significativo sobre a tensión. Ben, de igual modo, cando facemos predicións, tamén nos pode interesar ter intervalos de confianza. Cando facemos a predición dunha resposta media, nos poden interesar dous tipos de intervalos. Nos pode interesar ter un intervalo para o valor medio da resposta, ou nos pode interesar ter un intervalo para un determinado valor da resposta. O segundo tipo, que se chaman intervalos de predición, lóxicamente van a ser moito máis amplios que os intervalos para a resposta media. Por exemplo, se tivésemos unha mostra moi grande, os intervalos de confianza para a resposta media serían dunha longitude moi pequena. Sin embargo, os intervalos de confianza de predición non tería por que ser así. Dependerían da variabilidade dos propios datos. O vamos a ver en un exemplo. Aquí, por exemplo, temos para o rango de edades cos que traballábamos antes, temos a predicción de tensión,
E temos os intervalos de confianza para o valor medio e o intervalo de confianza para a predición. Aí se pode apreciar claramente como os intervalos de predición son moito máis amplios que os intervalos para o valor medio. Isto se pode apreciar gráficamente. Aí no gráfico vemos dibujados os puntos edad frente a tensión en gris, vemos o ajuste da reta en negro, vemos os intervalos de confianza para a resposta media nas líneas azuis, e en cambio os intervalos de predición serían as líneas rojas. Vemos claramente como esas líneas rojas son muchísimo máis amplias que as azules, ¿no? Tal e como falábamos antes. Bueno, todo isto que vimos é moi fácil de utilizar, pero é importante comprobar, antes de utilizar un modelo deste estilo, que todas as hipótesis se cumplen. Normalmente, cando un fai un modelo de regresión, sempre se suele dar un coeficiente que se chama coeficiente de determinación R cuadrado. Este é un coeficiente que intuitivamente o que represente o tanto por cento de explicación que dá o modelo á resposta que nos interesa. Se este R cuadrado fose moi baixo, próximo a cero, significaría que o porcentaje de explicación é moi baixo e, polo tanto, o modelo non tería un gran interés, pero se o R cuadrado fose cercano a 1, significaría que estamos explicando porcentajes elevados de variabilidade na resposta, non? Claro, agora a pregunta que surxe a continuación é, bueno, pero que valor de R cuadrado poderíamos decir que é válido para un modelo? Bueno, pois iso non ten unha resposta cerrada, porque depende da área na que esteñamos traballando. Por exemplo, en biología, ciencias sociais, os R cuadrados non é habitual que sean moi altos, podría incluso ser que un R cuadrado de 0,6 pudera ser válido. Eso é debido pola propia variabilidade dos datos. En cambio, por exemplo, en outras áreas como física e ingeniería, cando se estudian experimentos controlados, se esperaría un R cuadrado moi superior, non? Así que o R cuadrado é unha boa medida de ajuste, pero non é a única. E tampouco podemos decir con exactitude a partir de que R cuadrado o modelo é bon ou malo. En términos generales, se quixéramos dar unha regla, se podría aceptar esta, que, digamos, hai unha relación débil se o R cuadrado está entre 0,25, moderada entre 0,25 e 0,6 e forte a partir de 0,6. Xa vos digo, isto é unha recomendación moi general e dependería de cada caso, non? No noso caso tivemos no estudio de edad e tensión un R cuadrado de 0,64, así que a edad explica o 64% da variabilidade de tensión. En este caso eu creo que se podría considerar válido. En calquera caso, hai que comprobar as hipótesis do modelo. Básicamente, linealidade, normalidade, homocedasticidade. Isto se chama así cando a variabilidade na resposta é constante, non depende dos valores das covariables, non? E outra cosa que deberíamos de comprobar é a ausencia de valores atípicos, alejados ou influyentes, non? Bueno, todo isto se suele comprobar a través do que se chaman os residuos do modelo. Os residuos do modelo non son máis que a diferencia que existe, por exemplo, en este caso, a diferencia que existe entre os valores de tensión observados e os valores de tensión que predice a reta. Digamos, serían esas líneas verticales roxas, esas serían os residuos. Entón, cando facemos un análisis de residuos, por exemplo, este primer gráfico é un gráfico de residuos, no eixo X está os valores ajustados e no eixo Y están os residuos. En ese gráfico non se debería de ver ningún tipo de tendencia, como ocurre aquí. Ningún tipo de tendencia. Tampouco se debe de ver que, digamos, a amplitude desos residuos aumente en unha determinada zona. Debería de ser constante o rango dos mesmos, non? En caso de que observásemos algunha tendencia, significaría que o modelo está mal especificado, entonces en vez de utilizar o modelo lineal, teríamos que utilizar igual outro tipo de modelo. Por exemplo, un cuadrático ou outros, non? Bueno,
Outro gráfico son os residuos estudentizados, que é moi similar ao anterior, simplemente se calcula a raíz cuadrada dos residuos previa a estudentización dos mismos. Entonces, prácticamente se interpreta da mesma maneira e tamén se mostra en estos gráficos posibles valores atípicos. En este caso, o 7, o 9, o 60 son valores que teñen residuos máis altos dos que se esperaría, non? En canto a hipótesis de normalidade, se suelen utilizar o que se chaman gráficos QQ-plots. Estos gráficos, son como os que se está mostrando aí na pantalla, e entonces o que se espera é que eses puntos que aparecen en círculos estén o máis próximos posibles a esa línea diagonal que está representada. En calquera caso, é interesante pasar un contraste de normalidade, por exemplo, aí pasamos un Shapiro test, e nos dá un p-valor de 0,13, polo cual, un p-valor alto, se pode aceptar esa hipótesis de normalidade. E, finalmente, outro gráfico que pode ser interesante é o gráfico de observacións influyentes. Antes falamos de valores atípicos e agora de observacións influyentes. A diferencia está en que un valor atípico non ten por que ser influyente. O sea, que unha observación influyente sería aquela que, se a quitamos da mostra, cambia moi fortemente o ajuste do modelo que obtemos, non? Bueno, pois este gráfico, o gráfico que representa as distancias de Cox, sirve para isto. Entonces, deberíamos de preocuparnos cando a distancia de Cox sea superior a 1. En este caso vemos que todas as distancias de Cox son inferiores a 0,08, polo tanto non se está detectando ningún valor altamente influyente, non? Bueno, pois isto, digamos, son as comprobacións que deberíamos de facer. Por exemplo, en un programa como R, simplemente facendo un plot de modelo nos devolve directamente estes gráficos todos, non? Vamos agora a pasar para continuar co exemplo co que estábamos. Vamos agora a considerar unha nova covariable no modelo. Antes só considerábamos edad e agora vamos a incluir no modelo, además de edad, o sexo da persona. Aquí é importante notar que cando como covariable hai unha variable tipo factor como sexo, se utiliza o que se chama unha codificación dummy. Por exemplo, se vemos a codificación dummy que vamos a facer aquí, vemos que o sexo se vai codificar como 0 si home e 1 si muller. Por lo tanto, o coeficiente asociado a sexo vai estar relacionado coa muller en relación ao home. Vamos a ver agora nos resultados que obtemos. Igual que antes, ajustamos o modelo, de novo temos os coeficientes estimados, tanto para a edad como vemos que aquí no informe os coeficientes para un sexo mujer, que é negativo, menos 13, eso vai a significar que ser muller é un factor protector, digamos, as mulleres van a ter a tensión en media máis baixa que a dos homes, non? E vemos que os coeficientes resultan significativos. Ben, de igual maneira se obtén aquí o ajuste do modelo. Polo tanto, temos que a edad é un factor de riesgo, no sentido de que a maior edad, maior tensión, e ser muller, en cambio, é un factor protector. Ten asociado un coeficiente de menos 17,86. Isto se pode ver claramente se volvemos a representar a tabla. Temos a edad, e temos a tensión que se espera para un home e a tensión que se espera para unha muller cos seus intervalos de confianza. Vemos claramente que para mulleres temos sempre tensións máis baixas que para homes. Podémoslo ver gráficamente. Eu creo que aquí queda moi representativo o que está pasando en este exemplo. Vemos como hai unha tendencia lineal en edad, a maior edad, a maior tensión, pero vemos como eses dos ajustes que se fan son paralelos e teñen, digamos, unha separación entre eles. Vemos que as mulleres están bastante por debaixo dos homes, non? Así que as conclusións serían ese: a maior edad, maior tensión; ser muller, nos baixa en media a tensión, non? Bueno, a modo de resumen, e xa para concluir con esta píldora, para que valen os modelos de regresión? Bueno, pois valen para relacionar unha variable resposta que é a que nos interesa con un conxunto de covariables. Vale, un conxunto de covariables que poden ser de naturaleza continua ou tipo factor. E que debemos de comprobar antes de utilizar estes modelos? Bueno, pues debemos de comprobar as hipótesis que están detrás deles. Hipótesis de linearidade, de normalidade dos residuos, que a variabilidade é constante e que non existen valores atípicos ou influyentes. En caso de que existan,
Bueno, pois habría que mirar por que aparecen e ver que facer con eles, non? O que sí que está claro é que se os deixamos dentro da mostra podemos ter estimacións moi distintas ás esperadas, non? Bueno, xa para rematar, e como bibliografía, bueno, existe unha amplia bibliografía en modelos de regresión. A primeira destas referencias, Sever, é un libro clásico de regresión, e as segundas deles son, digamos, textos que existen na rede sobre regresión e ANOVAs, e que digamos que son con unha visión moi práctica. O primeiro deles de Farraway, o poderes baixar en un PDF, e o segundo deles en modelos de regresión basados en casos epidemiológicos. De feito, hai un paquete en R que se chama EpiCalc, donde, digamos, están todos os exemplos, todas as metodologías, e acompañado con eso ese libro que se chama EpiCalc Book, que podedes baixar directamente dende a rede. E con isto dou con concluído esta breve introducción ao que son os modelos de regresión e os aspectos computacionales relacionados cos mesmos. Moitas gracias.